chegou o momento tan esperado, o momento de desvelar o esperadísimo programa das festas de San Xoán. Basta xa de rimes, directes, suposicións, conxeturas, especulacións, de que sí que van Kiko Rivera, que xa sei o pastel. Xa vos lo adianto, como din meus sobrinhos, atención spoiler, non ven. Pero imos comezar polo principio, e o que toca de primeiro é presentar o autor da imaxe deste ano. Imaxe que xa coñecedes dende hai un par de semanas, porque como ano pasado decidimos que a imaxe fora a que fora abrindo camiño desta festa. Entón temos aquí a Adrián Varela Bermúdez, veciño do Couto, o Farelo, o fillo do Farelo, o gañador do concurso das festas de San Xoán deste ano. A súa proposta representa a tradición e pon en valor a identidade e as raíces da nosa festa a través de elementos como o lume, as sardiñas, a música tradicional e, como non, a xente. A través destes colores, que eu creo que significan, bueno, teñen algo que ver cas cores do lume, non? Pois Adrián quixo transmitirnos a súa idea da festa de San Xoán. Foi o cartel gañador de entre 25 cartéis e tomámoslo clarísimo porque dende casi o principio pois houve unha unanimidade. Adrián a ver que me perdí tanto non sei dicirme bueno, aquí ó. É técnico de artes gráficas e deseño e está moi vinculado dende neno ao forte movimento asociativo cultural da súa parroquia. Agora Belén Enríquez, que é a nosa mecenas particular do cartel de San Xoán, que é unha tradición, si por iso mismo tamén é unha tradición, pois vai facer entrega a Adrián do seu premio. Sempre teníamos, non? Sí, venga, aí. Bueno, agora Adrián, se nos queres ilustrar un pouquinho sobre a tua imaxe. A verdad que non tiña nada pensado. É o terceiro ano que participo. É a vez que me nos contaba como de mano. Resulta moi complicado para unha persona como a mí facer este tipo de cartel neste concurso porque levades tantos anos e vendo tantos carteles que impresionar a unha comisión como a vosa é bastante complicado. Centrei na tradición, que creo que donde non debemos de salir, non ir a cousas raras que están pasando ahora mesmo nas festas, ceñirnos ao que somos, a xente, as sardiñas, o lume, o que é en realidade o San Xoán, sin escaparse de aí. Nada máis, para min é unha honra levar este premio, estou moi agradecido á Comisión de Carballo e a Óptica tamén por seguir contando e colaborando con este tipo de iniciativas. Bueno, quero que nos expliques o que son as nubes. Bueno, son nubes de esperanza. Para mí non me complica. Eu non tenho estudo ao vosso lado e sei o que é que sou. Sei bastante o que sou. Non, son nubes de esperanza. A verdade que o que intentei foi eso, crear o que somos, nada máis, sin salirse un poquinho do guión. Creo que ao final quedou algo vistoso. É o que ti dis tamén, que é complicado impresionar unha comisión de festas que leva moitos anos. Si, ademais que di moito de vos, porque xa non quedan este tipo de concursos, creo que marcan tamén o carácter da organización. Demostran o cariño que lle tendes á organización da festa e á festa como tal. Creo que di moito de vos. Damos outro aplauso. A palabra ao presidente da Comisión de Festas, a Sergio Varela Fuentes, que nos vai a desvelar o tan ansiado programa. Bueno, máis ou menos, por encima que o programa é moi longo, que porque ele non pode que está aí. Ondo 19 ao 30, bastantes días, de verdade que demos feito. Hai un par de días de descanso, porque con razón hai que ter. Pero, de todos os xeitos, bueno, un programa no sentido de que empeza o 19, co pregón, do que xa falarades co señor alcalde Vencio, e o 21, pois sí, empezaremos xa cunha verbena, que sería da Orquesta Compostela, da Orquesta Centenaria,
orquestas, vamos, neste caso, a partir das 9:30, non? Da noite. O remate, queremos que despertar estar un pouquiño, porque fixemos unha aposta por intentar ubicar as orquestas grandes, sobre todo por tema de espacio, visualización, e todo este tipo de cousas que a praza non encolle, pero as orquestas medran, non? Entón, fixemos unha aposta, hai que acercarse ao Rego da Balsa, para ver a partir das 12:30, o día 21, a Orquesta Olympus. O día 22, neste caso, temos o ansiado Rocky, que xa falará despois Maruxa del, non? E si tenemos na praza a verbena a partir das 11 da noite, co Orquesta Los Planes. Levaban bastante tempo sen vir, bastante, porque hoxe xa non me acordo, levo uns poucos anos aquí, pero non me acordo xa de traerlos. Amenizarán a noite na Praza do Concello, non? Dado co Rocky e no Rego da Balsa. O día 23, pois si teremos unha serriñada. O ano pasado tuvo moi boa acollida, a serriñada que fixemos, a xente dixemos que íamos que repetir, indudablemente a vamos a volver a facer, unha chorrascada serriñada, nacemos o partido de Zaros, que non pon aí, amenizada, sobre todo con un grupo, para que a xente acompañada de música, pois, e vais mellor a tarde, a merenda, a cena, empezamos un poquinho cedo, e despois está o recendemento da cachela ás 12 da noite, a partir das 12:30, si teremos dous DJs, que amenizarán o que a madrugada un pouquiño, que dos DJs de Carballo, que sería Fran Stone e Sara Pose. Con isto remataríamos o 23, o 24, día principal, teríamos, neste caso pola tarde, ainda cima as pasarrúas con as bandas de gaitas pola mañán, teríamos para dar un pasarrúas ca banda, bueno, a Cacharanga de a CBC, perdón, e si despois a partir das 11 da noite teríamos a actuación do concerto xa anunciado, que todo mundo penso que se sabe, xa o liu en algún sitio, porque se leva días posto, que é os secretos. Cando remata o concerto, efectivamente, pois teremos verbena, a Orquesta Satélites, a partir das 12:30. Remataremos o día 24, e xa estamos o 25, día do Sacramento. Pola mañán, bandas de gaitas, a procesión, e pola tarde, efectivamente, estaría a charanga Santa Compaña, me parece que é. Si empezaríamos a verbena ese día, se temos tradición de fazer uns anos para aquí, empezar a verbena do día 25, un pelín máis pronto, porque creo que o 26 é laborable e darlle a xente máis tempo para escoitar, non? Entón, si arrancaríamos a verbena con Orquesta Trébol e a última lección. A Trébol xa leva, bueno, xa leva anos sin vir, pero bueno, este ano volvemos a recuperala. E traemos a última lección, máis ben, porque trouxemos o ano pasado e a xente quedouse cas ganas de volver a tela. Entón, volvemos a traer para que a xente se farte, a ver se queda saciada con a temporada esa orquesta, non? O día 26 sería a festa do, perdón, agora xa, do apego e do Pequexoar. O 27 descansaríamos un pouquiño, ainda que haxa ambiente festeiro, pois baixaríamos un pouco o ritmo, porque o día 28 si tenemos un concerto de Rapans e Galicia Grande. Son o calquer festival que se vexe por Galiza, este van collidos da man, parece que onde están os dous, están facendo moi ben. Rapans é unha banda de muros, feita en muros, e Galicia Grande son dos DJs que os están petando, non? Neste caso. No medio deso, teríamos os fogos de artificio, no medio dunha actuación e outra. Si o día 29, teríamos o 28, 29, teremos a Big Bang, o espectáculo este de bandas sonoras, que é un espectáculo moi bonito, aos mandos de Javier Bardanca, máis ou menos porque coñecemos todos, que é Javier. Estamos no ansiado domingo, comer as sobras e ir po bosque, xuntadas, todo o que sobre durante todos esos días, comer, si damos chegando ali. É un día no bosque onde, pois sí, queremos a sesión vermú co 31, e despois teríamos, como temos o DJ David, que animará toda a tarde con concursos, xogos populares, o concurso de sobremesas, a típica baixada do Río de Barcos de Papel, a 106 edición, parece ser, eu xa levo do 105.
E con isto máis ou menos remataríamos. E te vexo na 105. Estuve na 105, sí, porque vai para baixo. Con isto remataríamos o que é o San Xoán. É unha costa, pero que o disfrutemos todos e que o pasemos ben e nos divertamos. Que é o que se trata, non? Eu deixo-vos con María Xosé Suárez, para todo o que deixei por aí suelto, que o recopilé ela. Cotelo, María Xosé, cotelo. Vale. Que te por miña nai falas. Bueno, a ver, porque eu tampouco non vou decir todo, porque o programa é moi extenso e como tampouco nos queremos eternizar, pois vou a falar do meu querido Rocky, que será o día sábado 22. Temos a edición número 15, nada menos. Empezará a 1 coa tradicional, que xa é unha tradición, sesión vermú, na zona da Palmeira. Que vai haber palmeira, non vos vou adiantar de que maneira, pero unha palmeira vai nada. Neste caso teremos a Sofía Comas e Tete Síndique, que nos amenizarán o vermú. E despois, a partir das 7 da tarde, teremos a mellor música rock no escenario Rego da Balsa. Contamos con unha boa representación carballesa coas bandas Ongo e Rastinats, que teñen componentes de Carballo. E despois teremos a Ian Kay, de Xivas, e os míticos Dr. Explosion, que nos van a facer pasar unha boa madrugada. E aquí teño que agradecer ao meu comité de rock ensayos, que son Dani Barreiro, Dani Pérez e Deu, polo seu asesoramento. Ainda que seguramente que iramos darlo todo nesa xornada, porque nos conozco, pois teremos que guardar as forzas para o día 23, porque, como ben dixo Sergio, repetimos Cachela Popular. Despois do éxito arrollador do ano pasado, pois repetimos o formato, ca sorte de contar outra vez con Maxi Iglesias como arquitecto da Cachela. Se recordades, o ano pasado fixo un skyline de Carballo, que foi moi vistoso e gustou moito, e este ano ten aí unha idea que eu penso que nos vai a encantar a todos. Está aberto a que todas e todos lle botemos unha mano, por certo. Bueno, despois o 24 de xuño, ademais, temos un circo que ven de Barcelona, con acrobacias increíbles, verticais, minibáscula e demais, para darle un pouco así tamén de variedade ao San Xoán, e será na Praza da Cruz Vermella. O 26 de xuño temos a festa do apego e Peque Xoán, con actividades e obradoiros pola mañán feitos pola Consellería de Normalización Lingüística, e pola tarde noite pois teremos un concerto familiar da Gramola Movinola. Aquí dar un aviso e decir que no programa, aunque o día da nena e do neno nas barracas é o día 27, pero é o día 26, vale? Así o 26 facemos un compendio aí de todo para nenos. Porque xa sabedes que no San Xoán buscamos, como ben dixo Sergio, contentar a todo tipo de público, tanto a xente máis así da idade da miña abuela, que está cantadísima cos satélites, que eu sei eu. Sí, cos satélites, pero non ven que por mi ver. Bueno, creo que nos quedou aí unha parte, pero xa intentaremos por onde podemos. E, bueno, bandas de gaitas, e animación de rúa, e seguro algo máis que deixo no tinteiro, pero, como dixen antes, tedes aí un programa de Man, é unha revista fantástica na que tedes toda a información, ademais de colaboracións maravillosas, e que estará a venda na Biblioteca Rego da Balsa, e despois habilitaremos algún punto máis. E para rematar xa, como sabedes, no noso concello, para a organización das festas, temos un sistema mixto no que participa a Comisión de Festas e a Concellería de Festas. Pero o San Xoán non se podería levar a cabo tampouco sen as nosas e os nosos colaboradores, como Belén Enrique, que están aí para facilitar e axudar en multitude de tarefas. Por lo tanto, ahora sí que vou a ler para non deixarme a nadie. Quero agradecer a todas e a todos os que fan posible este programa, as patrocinadoras e patrocinadores, ao pregoeiro que desvelará Evencio nun anaco, as concellerías de Cultura, Normalización, Deporte, Obras e Servizos, Igualdade, Promoción Económica, Xuventude, Contratación, porque de alguna maneira todas están implicadas na festa e coordinamos para que esta festa salga o mellor posible. As distintas asociacións culturais, que tamén teñen un papel e un peso moi importante nas distintas actividades que enchen o contido este programa, a Brigada de Obras, a Protección Civil e a Agrupación de Voluntarios, a Policía Local, aos Bombeiros, a Cruz Vermella, a Garda Civil, ao Servicio de Limpeza, Persoal de Cultura e aos membros da Comisión que voluntariamente traballan para conseguir o mellor San Xoán. E os membros da Comisión este
este ano, como somos moitos, vou ver tamén. Alejandro, Asun, Carmen, Daniel, Deus, Gustavo, Iván, Maica, Mari, Mary, Mónica, Óscar, Robert e Sergio, moitas grazas. Dicir tamén que os días 21, 22, 23 e 24 de xuño contaremos con puntos violetas para a atención á muller, grazas á Consellería de Igualdade. Antes de darlle paso a Lorenzo, que nos desvelará por fin o misterio do pregoeiro, pero este ano nadie dixo nada, non? E o juego despois. Pois decirvos que vos desexo un bo San Xoán libre de violencias. Non hai ningún misterio que vamos aquí a desvelar, non? Aquí o único misterio, Lene, é o tempo. E vamos a empezar polo principio xa. Que o tempo acompaña. Non vamos a deixalo xa ao final. O tempo sabemos que é máis de media festa, non? Entón, bueno, si o tempo acompaña, esperemos que sí, pois seguro que van a ser unhas festas moi recordadas. Entre outras cousas, porque empezamos a festa, teño aquí a chuleta, ahora as chuletas xa se deran así neste tipo de cacharros, non? Entre outras cousas, porque o día 19, que é o día do pregón, é o día que se estreará a Sinfonía de Carvalho, non? Da Bergantiños, é dicir, unha orquesta sinfónica que sería a primeira vez que tocaría esta peza composta por Sergio Moure de Oteiza, unha persoa que naceu entre nós, naceu en Carballo, dunha familia en aquel momento moi coñecida porque tiñan farmacia e ademais ali no centro do Pobo, en concreto na rúa Valle Inclán, bueno, daquela ainda se chamaba José Antonio, é dicir, pero era na rúa Valle Inclán. Como decía un concelleiro, José Antonio podía ser calquera, pero bueno, como era quen era, pois por iso le chamamos Valle Inclán, non? Bueno, pois Sergio ten unha amplísima trayectoria musical e asumiu a responsabilidade e o gran reto de facer unha sinfonía, a Sinfonía de Bergantiños, non? Unha decisión que lle honra porque, entre outras cousas, según el ten comentado moitas veces, era, digamos, unha das ilusións do seu pai, de Jesús Moure, non? Asumiu o reto, non? Por lo tanto, o pregón, el dará o seu pregón como nacido en Carballo e como carballés que é, e ao mesmo tempo tamén teremos o placer de escoitar unha orquesta sinfónica. E non sabedes as dificultades que houbo para conseguir que este día houbera unha orquesta que tocara unha sinfonía por primeira vez, non? Cando un fala de unha sinfonía, pois parece que ten unha dimensión moito máis accesible, non? Pero estamos a falar que neste caso vai a ser a Orquesta Gauss, que xa ten longo recorrido desde o ano 2009. Está composta esta orquesta sinfónica por 80 músicos, e a maiores destes 80 músicos vaise engadir unha persona que toca a zanfoña, que normalmente nas orquestas sinfónicas non hai este instrumento, a zanfoña que sería un veciño de Sofán, Luis Bolón. A maiores, como ten unha parte moi vinculada á nosa música tradicional, pois vai haber sobre unha vintena de cantareiras, sobre 20 cantareiras, de Alume, da Escola do Alprende e de Neme, non? E tamén vai haber a banda municipal de gaitas, que tamén vai a reforzar, non, toda a parte instrumental de orquesta Gauss e tamén do conservatorio. Como vedes, bueno, é unha obra que realmente merece que o San Xoán se abra con algo tan singular e tan especial como é o estreo a nivel planetario, puxeron aquí, pois sí, a nivel planetario, a nivel mundial, ou a nivel cósmico, da
da Sinfonía de Bergantiños, non? Algúns xa tivemos a oportunidade de escoitala, pero o que escoitamos era unha composición a través do estudio de grabación de Sergio Moure. Por certo, que é un estudio moi completísimo porque, xa digo, el leva moitos anos vinculado á música, sobre todo ás bandas sonoras de series de televisión e de cine, de algunha película. De feito, en unha ocasión foi nomeado para os premios Goya, non? Bueno, pois será a primeira vez que teñamos oportunidade de todos, agás o primeiro ensayo que fagan así para afinar os detalles, de en público poder escoitar por vez primeira esta Sinfonía de Bergantiños. É que posiblemente non se vai tocar moitísimas máis veces pola dificultade que hai para a súa posta en escena e para que todos teñamos a oportunidade de disfrutala. Nós estamos moi ilusionados, esperemos que pola emborrigadura do reto pois que nos guste a todos, que vos guste a todos. É unha maneira moi singular de empezar o San Xoán, pero creo que por esa singularidade pois vai a facer que as festas empecen a coller tamén outra dimensión. Do programa das festas xa se foi falando. Eu simplemente decir que haber un corpo que resista cando un ten menos anos aguantaba os días que foran, pero isto é moito máis xa que o San Fermín. O San Fermín é unha semana, aquí xa son 11 días, non? E a ver que no resiste. En calquera caso, desde este día 19, que era o pregón, chegará a rematar no Día do Bosque, e como sabedes, bueno, pois de unha xeneración determinada sempre o bosque ten un carácter tamén especial, non? Pois ali estaremos disfrutando do San Xoán e disfrutando tamén do bo tempo, non? Que iso é clave, verdade? Bueno, pois que haxa moi boas festas, que todos teñamos oportunidade de atoparnos cos amigos e coas familias, saudarnos na rúa, vivir o San Xoán. Como ben se dixo, este ano tamén vai ter esa decisión obrigada prácticamente, non? Como é trasladar toda a zona das barracas do San Martiño para a zona do Rego da Balsa, e esperemos que sexa unha decisión moi acertada e que a poder ser que perdure tamén no tempo por cuestións de mobilidade e de seguridade, non? Sabemos que os debuts sempre poden crear algunha deslocalización, pero estamos convencidos de que é unha decisión inevitable, tal como estaba o tema do tráfico en estes momentos xa en Carballo, non? Pois nada, desexarvos unhas boas festas. Empeza o verán, e que este verán sirva, bueno, pois para que nos vexamos en outras moitas festas que ten o noso concello, que nos vexamos no San Xoán, e que tamén que aproveitemos algo para disfrutar do noso extraordinario litoral e do noso río que rega toda a comarca de Bergantiños e chega hasta Ponteceso, de donde ven do Couto, pero xa o Anxo sin de ves as augas do Anxo do Couto, ves ali as augas do Anxo. Moitísimos parabéns polo cartel, e desde logo para nós é unha honra e un reto pois poder estar un ano máis presentando estas festas que esperemos que queden gravadas para sempre nas vosas memorias, non? Bueno, pois eso, moi boas festas.